dúas jornadas de folga que hubo foron secundadas masivamente, tan, tan masivas que foi o 100%, e agora, bueno, neste momento seguimos, seguimos na loita e o que é a unidade sindical sigue inquebrantable, seguimos monolíticos, e, bueno, e o ánimo dos traballadores neste momento tamén está aguantando. Nos vimos repetindo, como decía ao principio, que isto é un conflicto para longo, e creo que na mentalidade da xente esa, esa idea se callou e están preparados, cando menos pensamos nos, para aguantar. Fai un ano o Consello de Administración repartiuse 1,7 millóns de euros, 1,7 millóns de euros que significa o salario de 6 meses das dúas factorías que ten Pescanova neste momento na comarca de Vigo, tanto de Porriño como de Chapela. E, mentras tanto, pretenden que a xente máis explotada, que a, son a xente no, a xente que entra nova, a categoría máis baixa, a ese se lle apliquen rebaixas salariais de hasta un 40% do seu salario anual. Dirección, división! O conflicto está na rúa, neste momento estamos nunha mediación que, bueno, o mércores da semana que ven ten a súa fase, entra na súa fase final. Nos aí advertimos aos mediadores que de nos que o rematar o mes de abril para nós remataba tamén a mediación, houve ese conflicto ou non, e neste momento as posturas están bastante duras, sobre todo por parte da dirección, que ao nos entender aínda non se enterou que ten un conflicto laboral. O noso chan son os salarios das novas incorporacións, non vamos a permitir, evidentemente, que por igual traballo se cobre distinto salario, para nós igual traballo, igual salario é sagrado, e as novas incorporacións non poden ser a xente máis puteada, por decirlo de alguma maneira, cando, como xa te decía antes, hai xente que se, o ano pasado se acaba de repartir 1.700.000 euros.